Caramba, que talento. Hoy hai tempo que non me vou así, pico pico. A verdade é que vos vellos xa. Teñen sorte estes rapaces de carto de primaria que non se cansan de mover esqueleto e teñen ganas de máis. Verán tan rápido que xa van de verbena. Un forte aplauso para o alumnado de carto de primaria por seu baile a verbena do Peán. Camisa transpira, soy el rey de la noche y me salgo con la